tarde. Eh, estamos con Olga Louzao, candidata de Ciudadanos a Alcaldía de Lugo, en Falando Con. Boas tardes, Olga. Hola, boas tardes, que tal, Eloi? Ben, pois pues antes de comenzar a conversa, Alexandra Pintado, fainos un retrato biográfico da nosa convidada. Olga Louzao é licenciada en Ciencias Políticas e de Administración. Actualmente é autónoma e emprendedora lucense e membro da xunta directiva da formación de Albert Rivera Ciudadanos en Lugo. Anteriormente foi empleada de Caixa Cataluña. Eh, cando eu decía cidadáns, eh, hai unha cuestión que eu non teño nada clara. É cidadán, cidadanos, cidadán, ciutadáns, como é en cada autonomía tedes un nome ou como? Eh, vai ser cidadáns en Galicia, cidadanos en España, cidadán será en Cataluña. O sea que cada sitio vai adotar sí. o a nome da lingua eh, donde hai, non? Eh, bueno, vostede é unha, unha muller nova eh, en política e, e en anos eh, que moveu a meterse en este fregao que supoño que ainda non coñece ben. bueno, pois eu creo que forma parte desta xeración que polas nosas circunstancias personais, circunstancias profesionais, chega un momento no que, buf, pensamos, paramos e decimos que está pasando aquí. Eh, creo que somos a xeración que nos toca dar un paso máis como os nosos pais no seu momento porque a situación que vemos e a situación que nos espera que espera os nosos fillos pois danos un pouco de medo eh acto de valentía eh Seguro. con moito medo tamén, por suposto, pero creo que nos toca nos, que a nosa é o noso momento e que temos que dar o o noso esforzo, o noso traballo para poder intentar as cambiar as cousas. Eh, en que espectro político situas ti a Ciudadans? Bueno, esa pregunta é a pregunta. <laughs> famosa, así. <laughs> bueno, Cidadans é un partido de centro, eh o que respondemos sempre, pero que é a verdadeira realidade. É que nós temos moitas cousas e compartimos moitas ideas da dereita e compartimos tamén ideas da esquerda. E o o que caracteriza a Ciudáns é que somos un partido de diálogo. Creemos que é necesario aglutinar as ideas que son boas de calquer partido, de calquera idea e conseguir o mellor para a nosa cidade, para o noso país e para poder entrar en Europa con, con firmeza. Sí, pero cidadáns, eh bueno, se sitúa en ese espectro que podríamos falar na transición da UCD, uh -huh. eh aínda que sae de Cataluña, non, Co cual pode ser un handicap eh como vos acusaron en Andalucía, non, de que non iba a gobernar un un catalán, non? Un pouco absurdo o señor Feijó quere ser presidente ao maior do goberno algún día, é o mesmo. A ver, eu creo que o importante, e sobre todo na política, é ter unha clara dirección, é saber a onde nos diriximos, o que buscamos. Eu creo que neste momento eu busco o maior para a miña cidade, Lugo, Albert Rivera, no seu momento, axudou para que a, seu o, bueno, a súa comunidade autónoma Cataluña fora tiver un goberno diferente, defender os intereses de todos, non só dos cataláns. Entonces en España vai a facer o mesmo, el que defender os intereses de todos os españois. Eh, déxame, eh, outra pregunta que era que lle facía outro día a tamén o candidato de Lugo Novo, que son as dúas eh, eh candidaturas eh por decisión obxeito de eh innovadoras, porque tanto todos os demais, bueno, está tamén eh, a excisión do Partido Popular, eh pero eh non lhes parece un pouco tarde eh, lanzar esta candidatura con persoas pouco coñecidas para a sociedade lucense. A ver, claro, nos empezamos a traballar moi poquiño, pero teníamos moi claro desde un principio cal era o noso proxecto para Lugo. Eso foi o que nos animou. Eh, Setas as ideas moi claras, eh, que o que queres facer e eh, como queres levar a cabo, o handicap é eh, o tempo. Eu sei que non son unha persona coñecida, pero sí que estou intentando que se me coñeza, pero que se me coñeza como son, como son todos os días, porque así é como quero gobernar. Eu sou unha persoa que compra o pan no mesmo sitio, falla a compra, compra nas mismas tendas. Eu creo que a política tamén requiere dunha naturalidade que non existe ahora mesmo. Entón, eso é o que eu busco. Eh, teño un mes para que todos os lucenses me podan coñecer, moita xente polo meu traballo xa me coñece e xa sabe como son e como traballo, eso xa me axuda moito, o boca a boca funciona moi ben. A partir de aquí, eu creo que desde o momento que a xente empeza a mostrar interés por saber cales son as alternativas, non só a miña, senón a tamén a de Lugo Novo, e ver que hai outras formas de facer política, outras ideas para levar a cabo, eu creo que eso é importante. Non digo porque eh, aínda hoxe con, con o alcalde Orozco da seis anos despois gobernando hai aínda un 3 ou 4%, eu creo que máis, que 5% que non sabe nin quen é o alcalde, non? Co cual para chegar á ciudadanía de, de xeito de xeito directo, evidentemente hai dúas posibilidades, ou moito tempo ou moitos cartos, non? Ninguna das e... dúas cousas. <laughs> Pouco a pouco, a ver, nós tamén somos conscientes de eso E tampouco eh, a nosa intención é ganar as elecciones Por suposto que sí, non, non a sair a perder nin a solo sacar un, un concejal, non, non é así Pero porque sabemos que podemos facelo Que o tempo vai restar, pois sí, pero con eso xa contamos A partir dai todo o noso esforzo e o noso traballo vai dirixido A que todo o mundo poda coñecernos fiades todo na marca cidadanse na imaxe de Albert Rivera eh para entrar no concello ou tedes autonomía propia, digamos. A ver, non a marca existe, o noso partido, o reflexo o o noso comportamento, os nosos principios, as nosas ideas están basadas no ideario de Cidadáns, pero a política concreta de Lugo e o programa concreto de Lugo é específico, claro, as propostas non son iguais aquí que van a ser en Madrid, non ten non tería sentido. E na enquisa deste a fin de semana eh, bueno, daba un empate a 11 e, escanos entre o Partido Socialista e o Partido Popular e logo xa asignaba un concelleiro a vostedes, outro a Lugo Novo e outro ao Bloque. Daño un, un, un concelleiro apenas sin coñecelo, porque eu supoño que o día que fixeron a, a enquisa, os días que fixeron a enquisa, casi nese sabía se si vosted iba a ser a, a candidata, non? E eso iso eh, dalle folgos para que eh, podamos, bueno, se si fan un traballo bo que poda incrementarse esa votación, incluso chegar a ter máis concelleiro. A ver, eu estou moi convencida de que a nosa aposta vai, ser, vai ter moito que decir no goberno municipal, porque somos unha alternativa e unha alternativa seria. Eh, creo que a xente está buscando eso e está esperando eso. Que aparezca xente que realmente este comprometida e que traballe con seriedade. Eh, al final son os que van a decidir donde a quen van a votar a meter a papeleta. Entón eu confío en que o día 24 de maio nos teñamos moita má representación. Aparte hai un montón de, creo que un 30 e pico por cento de xente que ainda estaba indecisa. Eu creo que se nos coñecen, nos valoran e ven como, cal vai a ser o noso traballo como lo imo facer, hai moitas posibilidades. Eu estou convencida de que vai a ser así. Con respecto a esa enquisa, eh, bueno, eu guardo a sensación de que todas as enquisas se cociñan, non? Por, para que estén a punto, non? Eh, pero eh, ve vostede que ainda que eh, bueno, a experiencia política non seja moita, pero que poida non estar eh, demasiado clarificada e que haxa, a parte dese 30%, porque hai dous ou tres meses había unha enquisa onde non se sabía se iba a presentar Podemos e dábanlle catro xa, o sea, co cual, ahora, de momento, desaparece Podemos do mapa, porque Lugo Novo, ainda que está apoyado por eles, non, pues non é o mesmo, había catro, ahora hai tres, non garda a sensación de que pode, bueno, non estar moi, moi clara esa enquisa o meu eu creo que neste, que neste caso a marca é importante é eh, o que chama, porque tanto Podemos a nivel nacional como Ciadáns pois ten moita importancia pero, bueno, o tema das enquisas eu creo que as valoracións que se poden facer delas é, eh, hai que tomarlas con moita cautela eh, non todo mundo di realmente a quen vai votar hai moita xente que di que vota un partido determinado ao final non o fai así e eh, o xente que non o di e que o seu voto aínda non se sabe para quen vai a ir eu son a primeira que toma con moita cautela eh, son positiva porque no que a min me toca é bo, non me podo queixar, por suposto que non, pero sí que eh, creo que os outros partidos deberían tomarlo con moita cautela. Por eso, porque as demais formacións aínda non estamos, estamos despegando, estamos presentándonos, entonces bueno, eu creo que moita calma, moito traballo e tranquilidade, eu creo que eso é fundamental. Se como parece o final entradas no Concello, eh, Con quen vos atrae máis pactar? Eh, con socialistas ou con populares? O tema dos pactos é moi complicado. A ver, isto eh, é claro, é algo intensible, nunca se sabe o que vai a pasar. Eh, o mellor teñen que pactar con nós O mellor nos temos que temos a, a sartén polo mango. Eh, no momento en que esa situación se des e se chega a dar, eso sempre se valorará. Eh, nos o que queremos é que sempre se teñan contado o noso programa, as nosas ideas, o proxecto que temos para lugo. Sempre decimos que nos vamos a, a facer un goberno para sumar, nunca para restar hai unhas condicións e uns límites que son inamovibles e a partir de aí calquera conversa con aquel partido político é perfectamente factible Vamos a cambiar o momento de tema, pero volveremos despois. Eh, hai unha cuestión que polo que se desencadenou toda estas novas formacións, eh, as plataformas, as mareas, eh, gañemos, toda, todas estas cantidades de siglas. Eh, onde sitúa Cidadans ou vostede mesma a raya vermella, non? Eh para que alguén eh, teña que estar fora da política. Cando imputan que agora é investigar co novo código penal, cando se abre xuízo oral, eh, pactarían con alguén que esté imputado en que en que se, en que esfera se moven. A ver, o noso partido ten unha condición que é inamovible. Eh calquera persoa que este imputada non pode estar ni formar parte do noso partido político. nenos podemos levar unha conversa con ese con ese grupo político. A partir de aí, eh, todas as conversas sempre que se basen en un programa ou en ideas, pol, por supuesto que hai que son posibles, pero esa é unha liña moi vermella, inamovible. O sea, o imputado no, sí, non se, se pacta, se o sea, que Orozco con vostedes teria un problema. Sí. É <laughs> que o que ten que exculgar somos nós, non é nada personal, isto é así de claro. Eh, por por desgracia, en este caso porque o noso alcalde é eh, unha situación moi comprometida tanto a nivel persoal como a nivel de de político eh algo que lle afecta. Eh claro, se esa verdad ou se esa mentira, nos non somos quen de xulgalo Terá que facelo un xuiz e terá que dar a súa resposta. O sea, son responsabilidades políticas definitivas, sí, ¿no? sí, sí, sí. Eh e estarían por por exemplo o que está pasando en Andalucía con con Susana Díaz, que non a, non a está apoyando en este momento ninguén precisamente por Griñán, eh eh e por Chávez eh, hai a posibilidade de que se puderan abster e, que deixara, por exemplo, a lista máis votada, inda que non tibera maioría solta? Ou eso non o contempla? As súas negociacións se levando a cabo. Eu... Non, non digo a nivel de, Galicia, de Lugo, si, si, sucedera ese empate técnico entre os dous de asterse ao non pactar. É que o mellor é quedarse, é mellor estar no goberno, pero na oposición, se unha boa oposición, que estar gobernando para non facer nada creo que eso hai que telo moi en conta non, é, eh, non consiste solo en estar nun sillón ou nun asiento cómodo e ter un cargo de responsabilidade hai que saber empregar ese cargo de responsabilidade o mellor podese facer moito estando na oposición ou promovendo políticas a maiores eh, o mellor no, se estás no goberno non se foi así Cales son as propostas máis destacadas eh, do programa de Cidadans en Lugo? Bueno, Cidadans en Lugo imos, bueno, vamos a empezar agora a presentar as propostas pero o noso punto de partida é a reorganización e a reestructuración da política municipal. Creemos que o punto de partida é ese, que temos que ter ordenada e a nosa casa que funcione dun modo axeitado e a partir de aí eu creo que todas as políticas van encaminhadas a mellorar a calidad de vida de todos os cidadanes de Lugo. Eso é, o noso traballo, eu porque estamos aquí, senón moi a gusto na nosa casa e vendo o panorama desde o sofá, pero non, temos un compromiso, ese compromiso é que todos os lucenses teñamos os mellores servicios, as máis as maiores comodidades, eh, que teñamos lugares de ocio, todas esas cousas. Nos apostamos por eso, que Lugo se unha, unha, cidade coñecida polo que ten que ser coñecida. Hai outra cuestión eh, que tamén eu preguntábamos outro día a, a, diferentes candidatos, pois xa pasaron por aquí pois a maiores dos candidatos, que queda o alcalde, vostede a penúltima e queda o alcalde, Eh, no tema, por exemplo, o Partido Popular está presentando unha serie de propostas para o, para o tema turístico, para o tema dos eh, transporte urbano, etc. etc. Encaran vostedes, por exemplo, unha cuestión que hai moitos cidadáns que, que a están reclamando, ou estamos, eu me incluo. Eh, o IBI eh, hai cinco ou seis anos se subiu moito de prezo porque os pisos valían moito, polo tanto, isto foi todo unha, unha alegría e o IBI subiu pois, o mellor un 20 ou 30%. En este momento, a, a casa, o teu piso que valía 200.000 euros, resulta que vale 100. O IBI sigue eh, costando como cando nos anos de bonanza. Preven por pois, este alguna baixada que, que pudera ser boa para os cidadanes en estes momentos de crise? A ver, non é que queremos... Eh o que propoñemos é que todas aquelas tasas e impostos municipais sobre os que nós teñamos un completo que podamos controlarlo eh, controlalo directamente, sí que estudiaremos cal son as, as, as rebaixas que se poden levar a cabo, pero non, sen, non son o IBI. Hai que mirar que outras eh, pois, licencias de apertura para novos negocios, eh, as terrazas que ahora está tan de moda, a mellor hai que revisalas, todas estas cousas que dependen directamente do Concello, sí que temos te pensado estudiarlas. Cal é o noso, o noso handicap, que nos non sabemos realmente como está funcionando todo por dentro. Entonces, sí que nos queremos ter un control exhaustivo e unha evaluación de todo que depende de nós que están as as más e a partir de aí estudiarase todo o que se poda forrar, todo o que os cidadáns podamos mellorar, terase moi en conta. Por suposto que sí, e que creemos que o que o noso, o noso proxecto vai encaminhado hacia aí. Cidadáns aparece como unha opción política que se oponga ao nacionalismo catalán. Eh, como ven vostedes os nacionalismos periféricos? A ver, o que nos creemos é eh, que nos te, temos que encaminharnos a xa... Eh, unha a globalización. Nos non podemos só centrarnos nun estado, nunha, nunhas fronteiras pequenas. Temos que pensar que estamos no siglo 21 que temos que enriquecernos, que temos que mirar máis adiante. Eh, está claro que hai que defender, que Cidadán Sofai defender as nosas particularidades, o noso idioma, as nosas costumbres, eso non ten nada que ver. Pero sí que creemos que somos eh, cidadáns que vamos a ser, que somos cidadáns europeos e que temos que dirixirnos hacia aí. Eh, eh a colación da pregunta é eh, a mí unha cuestión que me preocupa moitísimo o galego, non? O sea, as políticas de Núñez Feijó están levando ao galego a, a unha recesión dos anos do franquismo, non? Eh, potenciará desde o Concello se si teñe labor de goberno eh, realmente o galego e cidadáns aposta porque as, as, linguas vernáculas, as linguas eh, cooficiais, co castelán, estean no mesmo plano e non como ahora que están en un segundo e terceiro plano en Galicia, non en Cataluña, non? a ver, eu creo que é que é unha aposta que hai que facer porque o noso idioma, en este caso galego, é un valor, un valor noso, un valor propio. Eu creo que é igual de fundamental saber galego, saber castelán ou saber inglés. nós sempre pensamos eso, non, por suposto, creo que a educación tense que dar eh, no, no, no idioma galego, no idioma castelán. A propia, a propia decisión de cada un ten que valer nese... Porque haberá persoas que non queren falar en galego ou que, pois, por de outros sitios ou que non queren estudialo Creo que a, o libre, a libre decisión de cada persoa, nese caso tamén hai que respetala pero eu falo galego, eu sei falar galego, creo que o galego ten que seguir falándose, e ten que seguir cultivándose, téñense que seguir escribindo libros en galego, por suposto que sí, porque é un valor propio, un valor noso, hai que defendelo. Sí, ben, pero no tema de o sea, os pais non poden incidir, además o propio Tribunal Constitucional dixo que non poden decidir en que, o sea, hai, un, uns estudios reglados, polo tanto, eh, o que non pode deixarse libre elección de idioma eh, nas escolas, posto que un diría galego, outro castelán, outro inglés, co cual as reglas teñen que ser Ten que estar un... regulado, exactamente que sí, pero despois na propia intimidade, na, voz, ah, no, na vida claro, privada, sí, sí. claro, é que nos non queremos, por suposto que nunca vamos a vetar, Eh, a educación non depende só dun goberno autonómico neste caso, eh, tamén depende dun goberno central. Entón, eso sí que ten que ter unhas reglas, pero, por suposto, que nos queremos que o galego este no colexo e na, na escola. Cre como din algúns, eh, que podemos estar desinflar e eh, que vostedes poden ser os seguintes? Non, eu creo que non. Eh, nos estamos moi centrados no que queremos facer, eh, todo o grupo, os, as persoas que formamos Ciadans, temos unha dirección moi clara e que é o que queremos facer. Eh, creo que a voraxina de Podemos veu moi ben a sociedade española en xeral porque foi capaz de sacarnos da casa e ver que sí que se poden as facer as cousas de outra forma e que tentalo. O problema é que a veces ese, esas ganas dispersanse. Entón, nos creo que estamos no camiño adecuado porque non sí si que sabemos como queremos facer, que é o que non queremos facer, e polo que apostamos. Entón, eu creo que, que non sei que vamos a ter moito que decir Eh, ahora, por suposto, nas eleccións municipais e nas xerais que se aproximan, pois pues, tamén moito que decir. Outro día, eh, líderes do PSOE e do PP, dos dous, ademais, o Alimón, de algún xeito, falaban, bueno, desa, de, desa parón de... De, de Podemos, incluso baixada eh, estes días, están emendándose, autoemendándose a plana eh, Iglesias onde falaba mesmo de que, que iba xa a aparcar o término o termo casta, casta. eh, bueno, se están, por decirlo de algún xeito, autorregulando, autorregulando porque ven cerca o poder. non Eso pode pasar a cidadanes que teña que, que eh, revisionar moitas das cousas, ir a revisar moitos dos, dos, eh, plantexamentos que tiña aí unhos meses. Non, porque non o estamos facendo, porque os nosos plantexamentos sempre foron moi sensatos. Nos nunca, nunca, nunca falamos de unha unha gran rexeneración, unha revolución. No, nos, nos creemos que sabemos o que temos que facer, como temos que facelo. E sabemos que isto non é unha tarefa fácil, que hai moitos pasos que dar. Vamos a ir dándonos pouquinho a pouco, pouco a pouco. Eh, creo que a, o, o, non o problema, pero a forma de facer política de Podemos neste sentido eh, é diferente, porque, bueno, eles falan moito máis de un cambio radical, non, creo que o importante é ter sentido común saber como se poden facer as cousas, porque hai cousas que están ahora vixentes, como é a Constitución, que non é tan mala, o mellor hai que reformala ou hai que revisala, pero aproveitémonos do que xa temos e que funciona, o mellor hai que retocalo, por suposto que sí, pero non todo está tan mal hai moitas cousas que nos sirven, aproveitémonos desas cousas que son boas. Bueno, sí, pero entre o Partido Popular e o PSOE revisaron a Constitución para ese teito de gasto, non que en este momento foi absolutamente crucial, e ahora non se atreven a tocar a Constitución, ten enmendas de calquer país do mundo, a americana, que é un pouco onde se mira todos os países, ten enmendas por todos os lados, non? Eu creo que é unha cousa é unha lei que un momento vale e outra non. Uh -huh. Pero está claro, pero haberá moitos destes artigos que sí que son válidos a día de hoxe, outros que non, pero porque estamos esta a sociedade nosa actual non é a mesma que foi hace 30 anos, na transición uh -huh. han cambiado pois os nosos traballos, somos xente moito máis preparada, temos outra mentalidade, estamos nunha sociedade moito máis globalizada, eso todo hai que revisalo. Eh quelles pasa o Partido Popular e o Partido Socialista, o meu entender, pues pois que o que os move a eles non son realmente os intereses xerais de todos, hai outros intereses, eso é o que hai que cambiar. Ven a posibilidad de un estado plurinacional dentro do ideario de, de cidadans. o sea, de que pudiera haber unha federación ou incluso unha confederación de estados eh, de autonomías. Albert Rivera, en algún momento, puse como exemplo o sistema político de Alemania. Bueno, supoño que no momento en que teñamos ese teñamos a man para poder revisar e facer o, que, o proxecto que queresamos para España, pois todas as opcións haberá que estudialas. Eh, se no goberno municipal, que áreas lle mm. gustaría xestionar? A mí personalmente. Por exemplo. <laughs> Todo Concello. <laughs> non, a ver, eh, non, non pensei neso. Eh, cando eu tomei a decisión de representar o meu partido nas eleccións municipais de Lugo, eh, tiña moi claro que fora, cal que era a miña primeira motivación. Eh, eu aposto moito pola miña cidade, eh, eu nacín aquí, estudei fora, pero volvín aquí, formei a miña familia aquí, eu quero que o meu fillo eh, se pode quedar aquí, quede aquí. Eh, sei que moita xente da miña idade, pois, te, pois tuvo que marcharse a traballar fora, perdendo seus lazos familiares, os seus lazos de amigos... A ver, eu creo que temos que conseguir que Lugo ofrezca as posibilidades Que, que pode telas perfectamente. Temos unha universidade, eh, quizá teñamos que ter máis empresa, pero temos que apostar porque hai xa dar opcións para que empresas novas implantense aquí, apostar pola xente que ten moita iniciativa, darlle facilidades. Eh, creo que eso é o fundamental. Eu aposto moito pola miña cidade. E se estou aquí e por eso que non... Pareceme moi triste que teñamos unha cidade triste, para <laughs> a redundancia. Sí, creo que falta alegría que temos que recuperar un pouco a confianza nos políticos para que que demostralen de que sí que podemos facer as cousas, ven? Que é posible facelo con alegría. Creo que non só en Lugo, que xeral faltanos a todos un pouco de de alegría e de esperanza. Si, sí, no tema, por exemplo, da proxección turística, no outro día nestas catas literarias que que veñen eh, escritores de fora eh non non ascoitei directamente, eh Posadas a a escritora, bonitos, eh? eh, falaba que non descoñecía absolutamente que Lugo tuvera unha muralla romana, non? A unha persoa que se lle, que se lleve capaz e enterada, non? É un pouco lamentable. Eu creo que si, sí. a ver, Lugo necesita que se aposte por ela, pero non só en España, senón tamén fora o turismo ahora é un arma, non o sei, un arma moi boa. Temos un, o camiño primitivo que se inicia aquí, que traían miles de xente. Outro día eh, estaba en Madrid e había unha carreira de running que está tan de moda ahora. había oito mil persoas que foron a Madrid a unha carreira. O sea, nos tamén temos o corre con nos, potenciamos o corre con nos. Todo aquelo que temos nas nosas mans e que podemos facer que veña xente, que se coñeza a nosa gastronomía, os, os nosos habitantes de Lugo, o noso carácter, sea un carácter amigable, un carácter eh, que atrae a xente. Cuidemos esas cousas. Teníamos unha cidade de cuidado, unha cidade limpia, que saliu outro día en costa, que tamén estamos nunha mala... unha mala... un mal número. Bueno, creo que esos son os primeros pasos que temos que dar. E luego ten que darse a coñecer fora, por suposto que sí, que é fundamental. Que non podemos xente que este vivindo en Madrid ou que este vivindo en Andalucía que non sepa que temos unha muralla que encima é gratis. E que me di de as comunicacións en Lugo, porque para traer turistas hai que traerlos ou soltámoslos en paracaídas ou en tal É necesario, moi necesario ¿no? autovía Lugo Santiago, todas aquelas que unan os aeroportos porque son fundamentais o resto que xa sei por donde vas <laughs> chegará, seguro que si sí. estou convencida de e vou apostar por eso é unha eh, é, é unha das miñas disensións co partido non estou de acordo con eso eh, creo que todos os políticos nalgún algún momento temos que non estar de acordo co que se di polos nosos líderes está claro, haberá que facer entender que non, non é así, que Lugo necesita pero tamén creo que é moi honrado pola súa parte recoñecelo eu creo que neste momento é moito máis útil que as nosas comunicacións interiores se xan comunicacións de primeira, e o ave chegará que estou convencidísima, non sei cando estou de acordo, pero mellor chega antes e gobernámonos que o fai que se gobernan outros que dicen que o van a facer xa e non sei con que cartos. Entonces, eso é o que me preocupa. Eh, conteme un resultado asumible por cidadáns eh, nas eleccións do 24 de maio. Non, non vou a dar datos. Eh, eu aposto moito por cidadáns e polo, polo, meu equipo, eh, polo noso traballo. Eh, estar aquí xa é un mérito. Eh, para min, eu xa me sinto moi orgullosa de, de estar representando o meu partido, os meus compañeros en eh, Lugo, eh, porque somos un equipo formado, preparado, con moitísimas ganas de sacar isto adiante. O que salga, eu teño moitas esperanzas en que ese un bo resultado. Non vou, te, non vou decir cal é o bo resultado para min, pero sí que vai ser bo e eu creo que vai ter moitísimo que decir na política municipal. Estou convencida. Ben, xa, para rematar, eh, terán apoio de Xvirán, eh, xente de fora, por exemplo, Albert Rivera apoiará aquí na campaña ou terá tantos sitios que, é que sea complicado? Albert Rivera está... Bueno, este sábado estuve en Madrid porque é de convención dos os candidatos e, bueno, creo que vai a centrar a súa actividade un pouco nas autonómicas que tamén coinciden o mesmo día. E, eu creo que alguén do partido sí que virá. Pero claro, este tema da xenda que tan pouco tempo, eh, pero bueno, eu aposto que alguén sí que vai a vir. Non digo porque eh, unha das unha tamén das acusacións que se lle falla tanto a Podemos como a, a Ciudadans é que está sustentado en un líder carismático que, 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 bueno, que en realidad é a referencia. Eso, eh, bueno, os, os partidos, Rajoy decía esta mañá ou onte, que vamos, que partidos que se sustentan só nunha persoa que, que teñen pouca vida, non? O sea, eh, por outro lado, hai informacións onde dicen que, que tanto Rivera como, como Iglesias non son capaces xa de controlar toda a infraestructura do partido, porque desde Madrid non se da controlado. hasta lle pasaba Franco que xa non daba controlado. Non? A ver, bueno, Eu creo que a imaxe do partido Albert Rivera tuvo unha boa campaña de marketing, foi, fixe un bom traballo en Cataluña, pero as persoas que formamos parte do seu equipo, eh, bueno, en Lugo, en Coruña, en Ferrol, en Vigo, en, todos os, en todas as provincias españolas, non só é o seu traballo, é que nos temos que decir que vamos a facer nas nosas cidades. non sí si que somos a marca, somos a representación. A partir de aí, no, a ver, sí si que vai a tener moita máis xente que veña Albert Rivera a Lugo, claro que sí, pero porque todo o mundo está moi expectante, gusta o mensaxe, gusta el físicamente. A ver, un Pedro Sánchez de estivo en Lugo, mellor non estuvo máis polo mensaxe, xente acercabase a él, non por, porque Pedro Sánchez o líder do Partido Socialista. A ver, eu creo que, que hai que demostrar a cidadanía que non soy Albert Rivera, que hai moita xente que está traballando e porque creen este proxecto e porque creen este partido, Eso é iso que hai que demostrar. Eu son a imaxe aquí, pero, bueno, teño moita xente detrás miña que está apostando por isto. Pois, ata aquí chegou xe a nosa conversa con... Olga Louzao en falando con e agardámos eh, na próxima semana noutra entrega. Darlle moitas grazas a, a Olga por acompañarnos hoxe e en calquer outro momento pois a convidaremos para que siga explicando os programas e para que nos conte como foi a, a cousa despois do 24. Pois moitas gracias a vos por convidarme, cando queirades aquí estarei.